A súa disputa histórica foi protagonista esta fin de semana no mercado medieval de Alfoz. Son eu, precisamente o mariscal, que revive cada ano eses acontecementos. E todas as noites do mercado medieval, representamos o acontecemento da decapitación do mariscal. Todo foi por envexas do bispo de Mondoñedo, Fadrique de Guzmán, que reclamaba unhas terras neste feudo do Alfoz, que en realidade eran miñas. As terras de Mondoñedo, as terras do Val, as terras do Castro son miñas por dereito propio, son da Mitra de Mondoñedo. Este home é un herexe, este home é un falso, este home é un ateo. Está moi creído hoxe, pero esta noite vai medir medio metro menos. A Vila Mariñá recuperou un ano máis o seu pasado nesta cita, apoiada pola Deputación de Lugo, que xa celebra o seu 20 aniversario. Semella pois un pouco o pasado desta vila e a importancia que tuvo no seu momento pois Alfoz e os arredores para a provincia, e a Diputación pois ten que axudar a todos estes eventos que se realizan. Os arredores do Castelo de Castrodouro enchéronse de vida nunha fin de semana na que había actividades para todos os públicos, pero si había que escoller unha delas... Las representaciones que hacen con Pardo de Cela, la verdad es que yo animo a la gente a venir porque es un sitio espectacular. Ese momento que tivemos pola mañá de nomeamento de escudeiras e de escudeiros do Castro é totalmente impresionante porque os máis pequenos volven a esas estampas dos Reis Magos, de unha cousa así, que ao final é tamén revivir un pedazo de historia. Para vela unha vez, a representación vale moito a pena, a de final, despois de estar cenando, con musiquita e tal, e poñense ao final coas luces, co castelo aquí detrás, é interesante, está moi ben. Dende o Concello de Alfoz teñeno claro, o mercado medieval é unha aposta segura para a localidade grazas aos veciños. Está involucrada toda a población, que gracias aos voluntarios que participan no montaxe dos puestos e despois da escenificación podemos facer isto, senón pois non sería imposible por parte do Concello para montar todo este espectáculo, como recrear toda esta historia. O mercado medieval é seguramente a festa coa que Alfoz se comunica co exterior, co resto de concellos e incluso co resto do mundo. É un momento para retroceder ao pasado. Eu creo que todos levamos un pouco dentro esa historia do Mariscal, esa historia do Castro, cando nacemos en Alfoz, e volver a esa historia a todos nos gusta. Unha historia que esperan poder revivir moitos anos máis.